Ana, contanos a túa historia e nós diremosche se é verdade ou é mentira cochina. Zúmballe. Vale. A ver, empezo. Ainda que non me gusta falar disto porque non é o mellor momento para falar de viaxar, pero bueno, é o que hai. Fai 3 anos, máis ou menos, sí, fai 3 anos, fomos de concentración a Japón. Pois como iban a ser os Xogos Olímpicos, pois fomos de concentración a Japón e fomos para Kyoto de concentración e despois íamos que ir a Osaka a facer unha competición proba para, bueno, pues para testar os entrenamentos que tiñamos feito con outros atletas. Entón, cando tuvamos que viaxamos en tren. Ali en Japón viaxase como se fora un ave, non? Pero ali en japonés, moi pro todo. Parecía que íamos en business. Claro, o viaxe non era moi largo, pero sempre me pasa o mismo, é que teño incontinencia. Entón, claro, pois no medio do viaxe entraron ganas de ir ao baño e ela ten que ir eu. Claro, cheguei ao baño, fago as cousas que tiña que facer, e de repente levanto para tirar da cisterna como toda a vida, sabes? Bueno, si que é verdad que nos trens ou nos avións das cisternas son diferentes, pero bueno, o botón é punto, sabes? Entón encontro que o baño é o baño mítico dos hoteles super top que hai aquí en España, nunca vi ningún, pero en Japón sí que hai así, pero no hotel que nós estuéramos de concentración non era así, era un baño normal. E dixo, cago un día, é hora onde eu para darlle a sistema, porque claro, tiña que dar, sí ou sí, porque non nos escoito. Digo, se non tiña un botón para darlle. Claro, o problema era ese, que non só tiña un botón, tiña 25. Pois dabaslle a todos. Entonces, claro, eu, mima, agora que fago, que me mandaría vir a mí aquí facer as miñas necesidades, porque era doble, sabes? A necesidade era doble. E a mí, pásame, ademais, non tiña problema para facelo no sitio que sea. Agora que fago, tal, non sei que. Claro, fora había mazo, bueno, non mazo de peña, pero había míticas dúas japonesas aí mazo serias, sabes, que estaban esperando para que eu saliera porque había un pouco de cola. E eu, ai, má, non podo salir así, aquí en Japón, van me dar unha variada, tal, non sei que, en as redes me dan igual, deixarlle aí o regalo, pero que aquí, ni de coño, mi má, para que fago, tal. Entón, eu empecé a dar a todos os botóns. E eu os botóns que tiñen era un botón rojo, e dixo, bueno, pois ten que ser máis grande, non? Porque a cisterna, pois ten que ser a que máis chama a atención, porque era todos en japonés. Bueno, pois oye este. E de repente, empeza a sonar unha sirena, ademais xa tamén activara o botón da música, de repente saltou un chorro que molloume toda, dixo, mi má, que fajo agora? Entón, claro, eu baixín a tapa, abrí a porta e salín a correr. Vou xunto ao meu entrenador que estaba sentado no vagón correspondiente ao baño no que estaba. Digo, vente, tal, non sei que, vamos, que te invito na caña. El, pero que pasa, Ana? Vente, que te invito na caña. Pero estás bien? Sí, venga, vamos. Estábamos indo para o bar do, bueno, por restaurantito este que teñen os trens, para a cafetería, e de repente empeza a pasar mazo guardias, pum, porque a cafetería era 3 vagóns máis adiante. Vamos, venga, coach, tal. Ana, hiciste algo? Non, coach, en serio, te lo digo que non. Mais ou menos quedou así o tema. Despois, cando volvemos, informarnos de que alguén tocara un botón que era o botón de agresións físicas ou algo así. Tampouco lle entendí moi ben, porque entre que estaba acojonada, pois lle metía unha multa e tal, pero bueno, que non pasaba nada, que solía pasar, porque como moita xente non entende as letras japonesas que lle suele dar. O sea, non é que lle den todos os días, pero que non era a primeira vez que pasaba. Dijo, mi má, pois, a xente que de verdade toca en todo, non teñen cabeza ninguna e tal, non sei que. Quedei así esperando que chegáramos a Osaka, porque quería pirarme dese tren canto antes. Ostras, é boa, pero ten pinta que lle pasou, Sí, totalmente. Porque estaba aínda contando, estaba sufrindo, contando e sufrindo aínda, Sí. Eu solidarízome porque tamén son das que ten que ir ao baño a todos os lados. De doble necesidade ou de unha necesidade? Normalmente de primeira necesidade. Espera. E cando vas a unha casa de fora que tens que ir ao baño por doble necesidade e non funciona a cisterna, ai, Dios mío. Bueno, eu se vos conto unha cousa. Eso en parella xa é terrible. Non, pero unha casa que te invita, unha casa de fora. Conta, Eva, conta. Sí, Eva, que pasou? Cando vas a unha casa de fora, eu fai este ano pasado, cando foi?
Ai, Dios mío, que me vai matar. En outubro. Claro. Que dixo? Non sei, eu dixenlle que sí. Non escoitamos. Dale. Fun a unha boda e acabamos O 4 truco é tirar a personas. cisterna cando se está baixando. Que dío? Tú dille que sí. Non fales por riba da xente, coño! Vas a unha boda. Fun a unha boda e acabamos os 4 borrachos de sempre. Os díos 4 baches máis ti. Bueno, eso. Na suite dos novios. Pero cos noivos. Cos novios. E a min entraron máis ganas de De ir ao baño. ir ao baño. A suite dos noivos. Serían as 10 da mañán. E dixeu, eu cajo por min. E dixaron os novios. Regalo de bodas. Pois vai estar aí. Vai ao baño. E cajei na suite dos novios. Foi o meu regalo. Que vergonza. Que entrañable. Que Sabía, vergonza. non está no sabendo A túa agora. noite de No, bodas. non sabía. No. Vale, Ai, é dramático, estes asuntos son dramáticos, a ver. é dramático, sí. Pero Ana Peleteiro sufreu contando e co cal, eu creo, ou é moi boa actriz, que non creo. Sí que é. Pero non, é que é capaz de engañar, non sei. No, Ahora- dijo que sí que é verdade.